Introducir educación para a cidadanía global nas diferentes etapas educativas é posible. Temos experiencias de referencia. As organizacións non gobernamentais poden acompañarnos no proceso. Existen convocatorias que nos animan e nos ofrecen recursos. Ademais, temos tamén a nova lei educativa do noso lado, pois a LOMLOE, tendo en conta o obxectivo sobre a educación de calidade da Axenda 2030, tenta que o alumnado adquira os coñecementos e habilidades necesarias para promover o desenvolvemento sostible e a cidadanía global. Onde facelo? No marco das áreas e das materias das diferentes etapas educativas, pódense integrar contidos da cidadanía global desde dous enfoques diferentes, como contidos transversais ou da educación en valores ou como parte dos contidos disciplinarios propios de cada área ou materia. Aínda que tradicionalmente se vincula a educación para a cidadanía global á etapa de educación secundaria obrigatoria a través de materias como valores ou filosofía, nos propoñemos a súa inclusión desde calquera das materias ou áreas do currículum e en calquera das etapas educativas. Na educación infantil, as tres áreas nas que se organiza o currículum constitúen un marco axeitado para incorporar a educación para a cidadanía global. Por exemplo, na área de crecemento en armonía, pódese traballar a diversidade, a influencia da actividade cotiá no local e no global, os hábitos de vida saudables para as persoas e sostibles para o medio. Na área de exploración da contorna, pódense abordar temas como a sustentabilidade medioambiental, a convivencia, a cultura da paz e a resolución pacífica de conflictos. En a área de representación da realidade, todas as formas de linguaxe presentes constitúen ferramentas imprescindibles para chegarse, comprender e expresar o mundo desde unha perspectiva máis cívica e xusta. Na educación primaria tamén podemos incorporar a educación para a cidadanía global en todas as áreas. As distintas linguaxes traballadas nas áreas de linguas e educación artística dannos ferramentas para comprender e formarnos como cidadanía activa, participativa e mobilizada pola xustiza social. A área de coñecemento do medio natural, social e cultural permite abordar temas como medio ambiente, diversidade cultural e relacións interculturais desde un enfoque globalizador que facilite a reflexión sobre as causas dos problemas que afectan á cidadanía. As matemáticas dannos a oportunidade para traballar contidos como o consumo sostible e responsable, o comercio xusto, a economía social. E a educación física tamén nos permite abordar contidos sobre a vida saudable, diversidade de xénero, cooperación, etc. Na educación secundaria obrigatoria podemos adoptar o xa dito para as etapas anteriores, tendo en conta que agora hai marcos máis especializados conformados polas materias de Bioloxía e Xeoloxía, Física e Química, Xeografía e Historia e Tecnoloxía, que en ningún caso deixan de ser alleos aos conceptos de desenvolvemento sostible e cidadanía global. Por último, tanto para a educación primaria como para ESO, a nova lei educativa propón a recuperación da materia de educación en valores cívicos e éticos como obrigatoria. E, en concreto, para ESO, establece a posibilidade de configurar materias optativas que poidan ser cursadas como proxectos monográficos ou como proxectos de aprendizaxe e servizo á comunidade. Entendemos ambas propostas como outros marcos indiscutibles para a integración da educación para a cidadanía global no currículum das etapas.